E a robótica, si cambiamos de asunto, pode estar ao alcance de todos. Con esta idea, o enxeñeiro galego Marcos Alonso sacou hai uns meses ao mercado o seu robot cangrexo. O produto ten moito éxito entre nenos e adultos. É un bo inicio para a flamante empresa deste inventor, que xa traballa noutros proxectos. O primeiro robot que saquei ao mercado é este robot, que é un robot cangrexo. E o interesante do robot é que é un kit de montaxe. Entón, véndese nesta caixa, esta bolsa que ten as diferentes pezas que compoñen o robot, ten connotaciones educativas, é dicir, que tanto é tanto para nenos como para adultos. Consiste en ir montando as pezas para chegar a facer o robot cangrexo. O que fai é moverse, camiñar como se fose un cangrexo. O sea, dentro da robótica algo bastante simple, pero para comenzar o negocio e ver se ten viabilidade, un produto interesante. Outros produtos que se prevén sacar están dentro do que chamamos robótica personal, son simplemente para xogar, como ter mascotas, fogar e xogar con elas. Entón, o próximo produto que vou sacar é este, que é un produto que pode moverse para adelante, para atrás, a dereita, a esquerda, e controlase con este mando, un mando a distancia, por radiofrecuencia. Ten unha batería interna e cárgase mediante USB. Dentro deste estilo de robots, máis adiante estudiase sacar este outro modelo que, o funcionamento é similar, pero outro estilo, xa non roda. Este sería o robot rodante, este é un robot hexápodo, ten 6 patas e camina. Estamos estudiando a posibilidade de sacar produtos controlados co smartphone, mediante Bluetooth. Eu recordo dende case desde que teño consciencia, dende neno, que xa lle pedía a miña nai que me trouxera caixas baleiras para apilalas e facer unha especie de robot con ollos e tal. Despois fun encamiñando os meus estudos cara a enxeñería. Entón estudiei a enxeñería industrial en electrónica e automática, que é a rama máis cercana á robótica. E pouco a pouco fui buscando o traballo sempre afín co mundo da electrónica. O seguinte paso foi este, crear a miña propia empresa e intentar facer os meus soños realidade.